Gracias, Susana. Abrimos a sesión deste pleno extraordinario solicitado polo Partido Popular. Ten a palabra. Bueno, eu nesta intervención inicial o primeiro que lle vou pedir é que, xa que este pleno é pedido por nós e que é un dereito que temos, é que o asunto é o suficientemente grave, que me deixe o tempo suficiente para facer a miña primeira intervención sin ter a tentación de cortarme, non? Nos, o motivo principal deste pleno extraordinario é preguntarlle, señor alcalde, por que o fixo. Saber por que o fixo é pedirlle, pois, que lle dé as explicacións que lle teña que dar, porque os veciños da Golada teñen que saber por que vostede está ahora mismo nesta situación, explíquelles por que o líder do Partido Anticorrupción e Xusticia está condenado por delitos de corrupción, por falsificar documentos públicos e por prevaricar, é dicir, vostede valeuse da súa autoridade para cometer un delito, aínda sabendo que o estaba cometendo, pois fixo igualmente, non? Bueno, pois explíquenos tamén por que Luís Calvo, o home que viña aquí que viña de honrado, e que co só obxectivo de conseguir a alcaldía e de conseguir o poder, pois mentiu descaradamente sobre irregularidades e ilegalidades cometidas polo anterior goberno. Vostede iba a facer unha famosa auditoría e vos levar todos presos. Por suposto, nunca fixo tal auditoría e vai a señor, porque non había nada que demostrar, e vai a señor Calvo. Vai a casualidades da vida que agora sí que é vostede aquí o que se demostrou que está condenado por delitos de corrupción, e isto sí está demostrado, que o di a Xusticia, 3 anos e medio de cárcel e 13 e medio de inhabilitación. Eu creo que vai sendo horas que usted asuma a súa responsabilidade, que explique por que se quixo vengar dun empresario local que dá traballo a moitos veciños. Vai sendo horas que deixe de ensuciar o nome de Agolada e de arruinar o seu prestixio e de seguir facéndolle daño á Agolada. Váiase para a súa casa, defenda o mellor que poida no xulgado. Eu entendo que usted como persona ou como calquera persona que estamos aquí, pois temos dereito a defendernos, pero fago desde a súa casa. Xa intuímos o que vai facer hoxe. Vostede vai empezar a utilizar os seus 3 comodines que utiliza sempre. En primeiro lugar, vai a decir que pedimos este pleno extraordinario porque o que queremos é cobrar a dieta do pleno. Excusa decirnos nada deso. Aquí ten o seu goberno, que prácticamente todos, menos un, están cobrando un soldo sin tan siquiera aparecer polo Concello. E a vostede non lle tembla o pulso en meter gastos e gastos e gastos de todas as múltiples causas judiciales que vostede tivo mentras leva sendo alcalde, as costas, indemnizacións e pago de abogados, que iso sí que é unha pasta. E medo nos dá pois que tamén meta agora a multa que sae nesta sentencia e, bueno, que di que vostede é o culpable dun delito, e medo nos dá que as cargue ustedes as arcas municipales, tendo que asumila todos os veciños e veciñas da Agolada cando o delito o cometeu vostede. En segundo lugar, seguro que saco a comodín de que pode recurrir. Bueno, que ainda veremos o que di a Xusticia. Moi ben, está no seu dereito, como lle dicía antes, recurra hasta onde usted queira, pero váyase, señor Calvo. Aquí non hai un solo alcalde en toda Galicia, nin en toda España que eu conozca, que este condenado por delitos de corrupción como está vostede e que se manteña no seu cargo, porque non existe. Vostede xa non ten legitimidade ninguna para seguir sentado neste sillón que xa lle queda grande, nin ten ningún dereito para seguir representando a un concello de xente honrada e traballadora. Unha vez usted estivo disposto a saltarse a lei con tal de conseguir a súa venganza.
O terceiro comodín, que seguramente que utiliza, porque é moi utilizado por vostede, é falar de Ramiro Varela e do anterior goberno. E isto tamén pouco lle vai valer. Usted non pode demostrar nunca que houvese ninguna ilegalidade, porque non as cometeron. Nunca pisaron un xulgado por corrupción. Vostede sí. E como lle teño dito moitas veces, vostede non ten moito que dicir neste caso, cando leva nas súas filas xente daquel goberno como a señora Varela. Estamos ante o feito máis grave da historia da Golada. Isto é un punto negro para a nosa historia. Incluso me atrevo a decir que de toda a comarca. Estamos ante unha situación insostible, dunha persona que cada día que pasa co bastón de mando máis nos avergonza e máis mancha o noso nome do noso concello. E está demostrado que vostede, o único que lle importa é vostede mesmo, sin importarlle as consecuencias do que pasa neste concello. E mire se só mira por vostede, que cando lemos a sentencia, ainda vemos o máis grave. Vostede pode chegar a facer calquer cousa con tal de salvarse, incluso involucrando os seus. Por un lado, intenta culpar a secretaria dicindo que ela foi a que fixo todo, disposto a salvar o seu cu, caiga quen caiga. Por outro lado, acusa a un exconcelleiro seu de formar parte dunha reunión, a falsa xunta de goberno, que quedou claro que non existía. E este concelleiro, como persona honrada, entendemos que se negou a mentir e que por iso non foi a declarar. A vostede, con tal de salvarse, se fai falta, deixa de mentireiros e de corruptas os seus. O peor é que, puido conseguir convencer a dous dos seus, a Óscar Vale e a Pedro García, que fixeron ali un papelón no xuicio, non? Primeiro non recordaban nada, e resulta que despois, anos despois, viñeron ya a memoria reunións que nunca existiron porque está probado na sentencia e incluso din que está probado tamén o seu falso testimonio, que tamén se pudestes vos meter nun problema. De verdade que eu non sei se vos merece a pena isto, porque ter en conta que el para salvarse el, como se vos ten que empuxar a todos, iso que non vos quede ningunha dúbida, non? Pero xa lle digo eu que pode estar tranquilo, porque nin eu nin ningún do PP vamos facer unha caza personal contra vostede, como si fixo vostede. Vostede no pasado, sin proba alguna, fixo unha caza personal contra personas e facéndolle daño a estas personas e ás súas familias. Pero nós, como non somos como vostede, nós non xogamos a vida da xente como si fixo vostede no seu momento, non? O que temos claro é que o Concello da Golada non pode seguir gobernado por un corrupto. Non se poña nerviosa, nin me chame a orden, nin nada de nada, porque isto xa non é un insulto. Isto é algo que o di unha sentencia, é a descripción do que di a xusticia de vostede. Antes de pasar a facerlle as preguntas e intentar aprobar estas disposicións, que esperemos que os seus concelleiros, se teñen un mínimo de integridade, pois deberían votar a favor do que nós pedimos, voulle facer unha pequena reflexión. De vostede xa non esperamos nada. Vexo que non me está facendo caso. Iso é unha falta de respeto. Así que espero que deixe o teléfono e que me faga caso, porque isto é unha falta de respeto a quen está falando. Sabemos que a Golada non lle importa nada, que só pensa en seguir sacando proveito dela hasta que poida, hasta que o boten de aquí, e seguir no seu cargo custe o que custe. Pero sí me quería dirixir neste momento aos seus concelleiros. Nós, desde logo, non tivemos a maioría absoluta nas urnas, fai 2 anos, e desde logo nós non temos por que discutir que a legitimidade é vosa, e vos sodes os que tedes que gobernar. Pero o que non podedes é manter a Luís Calvo ni un minuto máis de alcalde deste concello. Tedes unha oportunidade agora para demostrar onde estades. Se estades do lado dos veciños e da lei, ou se estades apoiando a un corrupto que o que fai é dañar ao noso concello. A ver que empresa quere vir para aquí, para o noso concello, facendo o que este señor lle fixo a esta empresa, a ver que empresa vai a querer vir para aquí, para o noso concello, tendo outros concellos que lle dan outra estabilidade e outra tranquilidade. Dende hoxe xa non vos van a valer as excusas, vale? Non vale dicir que non tedes nada que ver, non vale dicir que vos estades limpios. Se é así, tedes que demostrarlo hoxe, dade o paso, deixade solo a Luís Calvo e collede un de vos o mando, non? Se pola contra seguides apoiando a este señor e lle dades o vosso apoio,
que sepades que no legal non, porque nós non somos xuíces, pero desde logo no político quedades totalmente desacreditados e deslegitimizados igual co alcalde, porque vades a ser cómplices deste delito que ele cometeu e de todo o daño, como estou dicindo continuamente, que lle siga facendo a golada no seu nombre, en que non veñan empresas para aquí, en que está dañando o noso concello, non? Ben, é certo que, bueno, vendo o que pasou no pleno anterior, vendo cousas como as de Margarita Varela, aceptando seguir apoiando este goberno por uns euriños ao mes, a verdade é que non temos moitas esperanzas en que a dignidade dos 5 concelleiros que estén aquí este por encima dos intereses personales, pero, bueno, para nós aceptar esta dedicación xa é unha declaración de intencións, de que dar igual o que faga o jefe, con tal de que nosa cuenta bancaria siga subindo, pero alá a conciencia de cada un. Eso sí, esperamos que despois non haxa lamentos do tipo eu non fixen nada ou eu non teño nada que ver, porque facer non faríades nada, pero desde logo impedir tampouco non impedistes que este señor siga de alcalde, non? Que siga danando o noso concello. Salvando as distancias é como se vedes cometer un delito e a cambio do botín chamades á policía, dades o cu e, bueno, a cousa non vai comigo, quen roubou foi outro, pero a cousa non vai comigo. Non é así. Se ti ves que se comete un delito, que se está facendo un daño, ti tes que, como persona e como concelleiro, que firmar que ahora mismo o novo concelleiro votou que iba a respetar o concello, pois vos tedes a mesma obligación. E paso a facerlle as preguntas e as disposicións, que non sei se quere que llas lea e despois as contesta, ou quere que lle lea unha por unha e... Termine de ler o que apuntou, que escribiu aí na moción, faga o favor, ben. Pero vai máis contestar unha por unha ou contéstame despois? Vou contestar ao final o que lle teña que contestar. Vostede non leva o pleno que non leva o somme. Vostede lea, faga as súas exposicións. Sí, pero faga o favor que xa leva 12 minutos. Quen pedí o pleno fun eu, entonces teño direito a seguir. Mire, señora, eu sei como funciona o pleno, este grupo sabe como funciona o pleno. Faga, por favor, non perda máis tempo, faga as exposicións. Polo anteriormente exposto solicitamos que o alcalde nos dé as seguintes explicacións. Que motivo realmente tivo vostede para a realización dunha comisión de goberno falsa para perxudicar a unha empresa? Por que vostede lle botou a culpa da súa responsabilidade á súa ex-secretaria? Vostede, como presidente do Partido Anticorrupción e Justicia, crese legitimidade para ser alcalde despois desta condena? Que ten pensado facer co seu cargo? Dimitirá polo ben da volada? Pensa deixar que os seus 2 concelleiros, Pedro García e Óscar Val, expliquen o porqué deron 2 versións diferentes do mesmo feito? Esta pregunta para os outros 3 concelleiros, Margarita Varela, Cruz Dieguez e José García. Pensan seguir apoiando a este alcalde logo desta condena? Pensa polo menos pedir disculpas ao pobo da Golada por esta cuestión? E ora a solicitude. Solicitamos que a corporación inste ao alcalde a pagar el a multa que lle foi imposta na sentencia e que non sexa trasladada de maneira subsidiaria ao concello. Exiximos a dimisión inmediata e irrevocable do alcalde, ou de non producirse esta dimisión, se produzca a denegación do apoio dos seus 5 concelleiros e ao mesmo tempo presenten de entre eles un novo alcalde. Solicitamos que unha vez presente a súa dimisión que se comprometa a non ocupar ningún cargo de confianza, libre designación ou calquera outro posto de traballo no concello, contratado polo goberno do Partido Anticorrupción e Justicia para seguir gobernando na sombra. Ten a palabra, señora, para que se quere dicir algo. Sí. E yo, antes de que conteste, empezo a bronca. A ver, nós temos que o alcalde debe presentar a dimisión e así xa o pedimos públicamente. E temos varias razóns para exigilo. Unha, porque unha sentencia de tal calibre e magnitude só ten unha saída digna que debería pedir desculpas ao povo por actuar de justiciero populista, prescindindo totalmente das leis vixentes e dado que gañaron as eleccións, o pai que escollan entre ustedes outro alcalde da súa formación para encarar desde a mesura e a tranquilidade dos problemas que ten o povo da Golada, que son moitos. E debería dimitir tamén para facer honra ao nome do seu propio partido, Partido Anticorrupción e Justicia. A Xusticia xa falou que, ainda que a sentencia non é firme, dudamos moito que a sentencia final, se recurre, vai a ser moi distinta da actual.
e actuar por parte do alcalde deixando de lado todo o ordenamento xurídico ten bastante máis que ver coa corrupción que coa anticorrupción. Entón, desde o BNG da Golada agardamos que se produzca a renuncia do señor Luis Calvo para que esta situación de crispación permanente remate e podamos rebaixar o tono e se abra un novo tempo de traballo do goberno municipal que redunde en cubrir as moitas necesidades que ten a Golada e que todos axudemos nesta complexa e ilusionante tarefa. Entendemos que a continuidade do señor alcalde quita as ganas, a ilusión, desmoraliza a todos, tanto os que estamos neste pleno como a maioría da veciñanza. O BNG ten disposición a colaborar e a axudar no que sexa necesario para sair desta situación, cun novo rexedor, con ganas de traballar en favor da veciñanza e con transparencia, rigor e seriedade. E tamén nos gustaría, comentarlle ao PP que utilizar as mesmas varas de medir, que tamén critiquen compañeiros do partido, con a mesma contundencia, e que teñen tamén problemas ca xusticia. Pero, aquí vamos a estar de acordo en que se refiere ao Concello da Golada, estamos de acordo en todo o que eles piden. Con respecto ás multas a que está condenado o alcalde, esperamos que non lle teña ningún coste ao Concello e non se paguen cos impostos da veciñanza da Golada. Como di o refrán, quen a fai que a pague. Pero isto que nos desexamos tamén depende en gran medida da sentencia final e da vontade do alcalde, que esperamos que sea boa. E o de pedir que non acceda a ningún costo do Concello, deixámoslo tamén a vontade porque del depende. Tamén quero indicar, por outro lado, a secretaria do alcalde, que agora traballa comigo, isto falo un pouco en boca dela, non podo ter máis boas palabras hacia Pili, a responsable, compañeira, supertraballadora, e que di que desexa pide que non se lle nombre máis. Foi a un xuicio, fixo unha testemunha, contou o que ela viviu nesa época, pero non quere saber máis do tema, ni que se piden explicaciones, ni que non. Para ela está o tema cerrado. Este é un nombre de Pili. E vou volver a pedir outra vez mesura de tranquilidade, que veña un novo rexedor elegido do pai, pero o alcalde ten que dimitir. Por agora hai unha sentencia de Audiencia Provincial de Pontevedra. Entón, hai unha condena xa, e por moito que recurra, a sentencia, sabe ben, non vai variar. Vendrá moito, pode variar algo, pero non vai variar. Vale, non sabía eu que vostedes tamén en fracción de magistrados. Hai cousas evidentes. Vamos a recurrir, xa que non é unha sentencia firme, daría explicacións oportunas no seu momento, e se teño que dar explicacións ao Concello farei no sin titubear. Este é un asunto interno do noso grupo e non sabemos as decisións que temos que tomar. Non necesitamos un Consello nin do PP nin de outros grupos políticos para tomar as nosas propias decisións. Algúna xente vive aínda con reminiscencia. Teñen a palabra? Ten que a palabra? Mire, non ten nada máis que decir. Ten a palabra. Mire, a que se refiere con que este é un asunto interno do seu partido? Este é o alcalde da Golada, é o alcalde de todos, é o presidente da corporación. Entón, usted representa... Temos unha palabra, non me fagan emprego. Mire, vale, pero usted non me responda. Mire, usted é o representante de todos os veciños e veciñas da Golada. E como tal, o representante dos veciños e veciñas da Golada é o que nos deixa quedar mal por aí con esta sentencia, porque aquí di claramente que usted é un alcalde corrupto. Entonces non é un asunto interno do seu partido. Este é un asunto do Concello e de toda a corporación e todos os veciños e veciñas da Golada, que nos está avergonzando por aí, está manchando o nombre do Concello, e está o dañando gravemente. Entonces, usted, por responsabilidade, o que tiña que facer ahora mismo é marcharse daqui e deixar a un dos seus gobernando. Ese era o que tiña que facer usted. Pero non, nin eso. A pesar de que está demostrado que usted falsificou documentos, que é unha cousa moi grave para un alcalde, falsificar documentos, e a pesar de que usted arbitrariamente foise contra unha empresa, arbitrariamente, porque a usted lle deu a gana por venganza, que iso é moi grave para un alcalde dun pueblo. Cando o alcalde dun pueblo que ten que facer é mirar por todas as empresas.
E as venganzas personales que tuvera usted con quen sea do Concello da Golada tenlas que resolver usted a modo personal, pero non como alcalde. Menos mal que hai xusticia, e a xusticia parece que o está poñendo no seu lugar. Porque senón, como sería isto? Estaríamos na época de Franco e usted botando tiros por aí. E cerrando empresas que contra os que... E a moitos de nós, o mellor, nem poden entrar no Concello. Pero, gracias a Dios, isto é unha democracia. Entonces, usted ten que pagar polo que fixo. E se non, non o fixera, que os demás non lle mandamos facer isto. Entonces, hombre, que usted lle parezca que unha persona, un alcalde corrupto, porque así o di a sentencia, que usted é un alcalde corrupto, que siga representándonos a todos, esta é unha vergonza. Usted o que ten é que dimitir. Eu como persona entendo perfectamente que usted teña que recurrir. Porque eu como persona, se me pasa calquera cousa na miña vida, pois eu tamén recurría. Eso non yo discuto que teña que recurrir, pero vaya se usted pa a súa casa, recurra o que teña que recurrir e intente limpiar o seu nombre, que me parece difícil, como di Susana, con esta sentencia tan contundente como lle meteron, pois que salga a cousa un pouco diferente do que saliu, e pídelle perdón aos veciños e veciñas da Golada. E usted que entrou aquí de home honrado, que iba a probar unha de legalidades que mete medo, todo Dios facía champonadas, iba a os meter a todos na cárcel, e resulta que usted, o líder do partido anticorrupción e justicia, resulta que é usted o que está metido neste proceso judicial. É que isto é unha vergonza para todos nós. Marches usted aí, nós xa decimos que non nos teñen toda a legitimidade os seus compañeiros para poder gobernar, que se poña un deles. E agora resulta que vostede non quere dar explicacións, que di que xa veremos. Non, a xusticia xa falou. Usted ten que dar explicacións, como non as vai a ter que dar? Antes dicía que hasta que a xusticia falara que non daba explicacións. E agora que a xusticia falou e o deixou ben claro, usted tampouco non quere dar explicacións. Resulta que usted colle e cala e na máis. Isto, agora non é un insulto, que eu lle chame alcalde corrupto. Que isto é unha descripción da realidade, o que a sentencia pon. Vaya terminando. Si, vou terminar ahora. Mire, vostede que é tan... Bueno, que lle gustan tantos vídeos, estes vídeos de 8 minutos, falando, que xa lle dixen antes, que iba contra... Bueno, que non lle gustan as inversións que veñen pa aquí pa Golada, fala mal da Xunta, da Diputación, de Román, de Lués... Bueno, non deixa títere con cabeza, botando pedras contra o noso tellado, por desgracia. E que iba a ser a maneira de comunicarse cos veciños, ou máis estilo Jácome, pois porque non fixo vostede un vídeo sobre isto? É que vimos que saliu a sentencia e usted non fixo vídeo ningún. Non se comunicou cos veciños a través dun vídeo. Mire, séntese no despacho. Se non o quero explicar a nós aquí no pleno, pois mire, expliquillo nun vídeo. Que agora é o que se lle dá ben, non se esconda, porque sabe o que é esconderse? Esconderse é de cobardes. E é o que está facendo vostede. É esconderse. Non quere dar explicacións. Non teño máis que dicir. Vale, debería ser un pouco máis prudente nas súas declaracións. E cando se menten no porral non se menten tanto odio. Votamos. Odio se mentou no vostede, que ainda están esperando que lles pida perdón ás persoas que calumniou vostede. Están esperando, que non están xulgadas. E vostede sí. Votos a favor? Votos en contra? Levántase, señor, moitísimas gracias. Todos levantaron a mano, non quero saber. Levantaron todos a mano, todos. Vale, van a ser.